Hoxe acompáñanos na nosa cociña María Mera, unha actriz que apenas asomou a pantalla da tele xa ten conquistados aos telespectadores galegos. Sabíades que había galiñas en Guinea diferentes do resto? Se queredes estar seguros de que os vosos panos de cociña quedan totalmente limpos de bacterias, non deixedes pasalo noso truco. Pasade ata a cociña. Hola amigos, vexo que xa estades todos en posición. Bueno, hoxe contamos cunha actriz galega que, inda que moi nova, é unha cara coñecida por todo o mundo. Está máis que farta que lidiar cos rapaces de Matalobos. Por favor, María Mera, ata a cociña. Moi boas, Dani. Hola, que tal? Pois aquí estamos. Bueno, xa sabemos que tú te desenvolves perfectamente en todas esas leas nas que te meten e queremos saber se aquí na cociña vas a desenvolver igual de ben. Bueno, contigo ao lado seguro que sí. Para eso veño, para que me botes cunha má, porque eu estou metida así nunha lea. Perfecto, teño... pois contanos que o que nos queremos, retos para enseñarlle aos nosos amigos. Moi ben, pois mire, eu conto, che, resulta que temos un tío na familia que é así, pois, como moi excéntrico, non? E xa dicimos que é o raro da familia. De feito, ele gusta moitísimo viaxar e entón ele gusta sempre innovar. Entón, se ele vai afora, viaxe, comercializa con todo e trouxose para aquí para plantar kiwis, caquis. De feito, creo que foi o primeiro en decir kiwis en Galicia, en plantar kiwis en Galicia. Pero ahora xa non lle vale con iso. Agora en la casa ten granxas, ten un montón de leiras e montou ali unha granxa de avestruces. Ajá. Quere vender a carne de avestruz e todo. Pero despois colleu tanto cariño que dixo: ai, ora avestruz non a matamos. Pois nada, entonces non... quedamos sin comer a carne de avestruz. Queda de animal de compaña. Exactamente. E agora, ali onde ten as avestruces, trouxo galiñas de Guinea. Ajá. Que xa me dirás ti como son, porque non teño ni idea. Está unha pluma blanca. Un bocado exquisito. Bueno, seguro que el collelle cariño e despois xa non as quere comer. Pero bueno, eu digo cheque no aspecto culinario é unha carne moi, moi interesante para traballar. Pois quero que me digas, porque propuxome un reto. E dixome, María, vouche regalar unha galiña de Guinea para que ti a mates e ma prepares e invitasme a túa casa e ceamos a galiña de Guinea. Ah, claro. Perfecto. Non teño ni idea como é unha galiña de Guinea, así que, Dani, bueno, tesme que axudar. O que o animal é un, pois, moi parecido a unha galiña, é un pouquinho máis pequena en tamaño, e ten unhas pintas moi bonitas, é negra e oscura, cunhas motiñas blancas. A verdade é que o animal é fermoso. Se lle colleu cariño ás avestruces, xa che digo, polo coitelo non vai pasar a galiña de Guinea. A ver como fago. Afortunadamente, a nosa xa está máis que procesada. E que o que temos é a peituga. Fíxate que carne máis roxa, que carne máis interesante. Cando a marquemos, vamos a facer a plancha nun salteado moi breve, porque tamén é unha carne que gusta de comer moi, moi xugosa. É unha carne como moitas aves, igual que o parrulo, por exemplo, que gosta moito de ser acompañada de toques doces, non? Esos toques entre doce amargo, doce salado. Entón, eu plantexo o seguinte. É, digamos, unha volta de torca sobre o típico prato de polo ao curry, non? Vamos a sustituir o polo pola nosa galiña de Guinea, tamén chamada pintada, vale? Por esas pintas que che comentaba que tiña. E vamos a facer de guarnición un arroz ao forno, o que sería un arroz pilaf blanco. Vamos a arrancar no lume, vamos a rematar ao forno. É unha das peculiaridades deste arroz. Xa veredes que queda con un brillo, con un sabor interesante. E a salsa que vamos a facer, que vai ser o primeiro que arranquemos, vai ser unha salsa de curry. Perfecto. É unha salsa de curry que, en vez de ser esta típica salsa de curry que se fai con natas por reducción excesiva, moi pesadas, é unha salsa que xa veredes aquí os ingredientes, é prácticamente todo froita: manzá reineta, cebola, melocotón, piña e unhas cereixas en breve, de acordo? Entón, se che parece, vámonos poñendo mans á obra. Pois sí. Vamos a arrancar a salsa, que é o primeiro. Vamos a coller esta potiña. Vamos alá. Entón, eu vou ir pasando os ingredientes e tú xa vas traballando no cacharro, vale? Muy ben. A ver se nos recoñece este maquinillo. Aí estamos. Entón, como sempre, arrancamos cunha gotiña de aceite de oliva, non demasiado, que apenas cubra o fondo, de acordo? Ti explícame ben, que me ten que sair ben, eh? Sí, non te preocupes, quedo fatal. Que esto está, o éxito está asegurado. Ben, entonces, que cubra o fondo, que quente un pouquiño, e vamos a empezar no refogado das froitas. Vamos a empezar, lóxicamente, por as que son de máis dureza. O melocotón e a piña prácticamente se fai en cinco minutiños, entonces vamos a arrancar pola cebola e pola mazá. Moi ben. Vamos a botar, pois, máis ou menos a mitad desta cebola, o que debería ser, para esta cantidad que vamos a hacer, pois, media cebola cortada en paisana e unha mazá reineta completa. De acordo, vou che pasar unha culler e xa o vas traballando tú un pouquinho. Eso ben. Aí vai. Entón, xa vos digo, un refogado inicial, co lume subido, non fai falta que sexa un pochado moi lento, incluso que tome un pouquinho de color, esa cebola, esa mazá, que se caramelice un pouquinho. E despois vamos a seguir botando as froitas. Vou che comentando un pouquinho os ingredientes que nos faltan.
Un toque que lle da moi interesante esta salsa é un pouco de leite de coco. Hoxe xa se encontra, pois hoxe xa se encontra o que en bote, digamos, non sería necesario comprar o coco como froito, non? Xa en bote, se, pois fixádese así un pouquiño de suerada porque trae a parte sólida e a líquida, pero como despois o vamos a pasar pola Turmix, non vamos a ter ningún problema. Ben, como vedes, María, estaba facendo xa perfectamente, refogando un pouquiño estas hortalizas. Ten que coller xa, vos digo, bastante forza. Vamos a ir engadindo ahora as frutiñas, xa vos digo, máis ou menos 3 medios melocotós e 3 rodaxas de piña. De acordo? Bueno, por mentras María sigue con esto, con moitísimo xeito que está demostrando na cociña, o que vamos a hacer nós é pasar unha das vosas seccións favoritas, resolver unha das vosas dúbidas. Ollo que ten truco. Hoxe temos unha consulta de Ana, de Oleiros. Nos pregunta como pode facer para eliminar as bacterias dos panos de cociña. Contanos que ten uns terremotos pequenos na casa, que as cousas sempre rematan no chan. Dinos que quere estar segura de que os seus panos están ben limpos antes de empregalos para secar alimentos e demais. Ben, pareceme pois unha pregunta moi interesante, porque o normal sería recurrir pois a lexivias, a determinado tipo de axentes químicos que lle deixan moitos olores e tal. Entón, eu vou vos decir un truquiño moi sinxelo, para esos paños que teñen pois ese mofo, esas humidades que incluso se encontran esos tons e tal, suele pasar sobre todo cando quedan húmedos dun día para outro. Bueno, chegados a ese caso, o noso paño está limpo e reluciente, porque somos moi higiénicos, pero por imaginade supuesto que un paño desas características. Entón, o que faríamos é mollalo en auga, escorrelo moi ben, o máximo posible. Entón, o que faríamos é metelo, poñelo nun platiño e metelo ao microondas. Si, si, ao microondas. Ala. E daríamos máxima potencia durante 2 minutos. Deste xeito, aseguradesvos que toda a bacteria que haya no pano quede completamente morta. De acordo? Carai. Bueno, Dani, que lle falta a esta salsa? E aquí seguimos. Vamos a ver, a esta salsa o único que lle faltaría sería botarlle un pouquiño de leite de coco e as nosas guindas roxas. Poder botarlle máis ou menos a mitad dese vaso, controlando que leve máis ou menos sólido e líquido en proporción, e as nosas guindas roxas. Eu, polo momento, vou ir empezando co arroz ao forno. Entón, simplemente vamos a filetear un pouquiño de allo. E bailámoslo un pouquinho neste aceite. Aí estamos. Sempre que teñades allo en aceite, pois ter a mau o seguinte paso, neste caso o arroz, para que non se nos queime. Nos vamos a utilizar para este arroz ao forno un arroz de grao redondo, de acordo? A proporción de arroz para este tipo de preparacións sempre suele ser pois atípica, de 2 partes de auga por unha de arroz. Simplemente que este arroz diferenciase dun arroz blanco, en primeiro lugar por ese refogado de allo que leva, e por este paso no que nos salteamos un pouquiño o arroz. Isto vai facer que o grao frita medianamente, e o que fai é que despois, cando vai ao forno, non rompe, queda moi brillante, moi inteiriño, xa verás que o resultado é estupendo. Entón, que faríamos agora? Simplemente botarlle un pouquiño de auga. Xa vos digo, a proporción 1 a 2. É moi importante. Bueno, eu aquí teño unha cociña que é rapidísima. Moitas veces nos, cando facemos en casa, non nos ferve directamente. É importante, moi importante, que cando este arroz entre o forno, vaya xa fervendo. Vale, pois non quedaría abaixo da pota, e o que faría é pegarse en vez de cociñarse. Vale. De acordo? Botas unha mão a abrir o forno, sí? Sí, sí, claro. O de abaixo. Aí estamos. Perfecto. Tempo estimado aproximadamente pois uns 14 minutos de lume a uns 180 grados, recordo? O punto, como todos os fornos sabemos que non cocen da mesma maneira, o punto é que quede completamente seco. Nos sacamos a pota, cunha culler buscamos o fondo, e se vemos que xa está completamente seco, o arroz témolo listo, de acordo? Moi ben. Vamos a ir mirando como vai isto, fixadevos que pinta ten. Creo que ben, Estupendo. De feito, bueno, as cámaras non o captan, pero o recendo é estupendo. Se necesitáramos engadirlle un pouquiño de líquido, sin problema, lle engadiríamos un pouquiño de auga. Pero como vedes, entre a leite de coco, o propio preve que xa froita, non? Exactamente, xa nos vale perfectamente. Dadevos conta que isto tamén é unha cocción non moi prolongada. En 15 minutinhos xa está todo tenro e estaría perfecto para trituralo, de acordo? Vámoslo deixar traballar aí un pouquiño. Moi ben.
E o que vamos a ir facendo é preparando a nosa pintada. Protagonista, de acordo. Neste caso, aunque eu non solo botarlle o sal, a pementa, antes, as pezas, esta como unha carne demasiado dura, ou mellor, demasiado prieta, con moito bocado, quizá ese curado do sal venlle moi ben. Entón vamos a botar un poquinho de sal grosa. Non imaginaba eu que a galinha iba a ter esa carne, a verdade non. E un poquinho de pementa. Entonces, nos vamos a saltear esta peituga. De que xeito? Pois, primeiro vamos a saltear un pouquiño estes piñóns e estas pasas. Nos vamos a utilizar pasas de Corinto, lógicamente porque non teñen a pebiz, non? Que é moi moi desagradable na boca, exactamente. Aparte, fixadevos que é tan pequeniña, tan fina e preciosa. E vamos a saltealo tamén cun pouco de cun uns piñóns. Lógicamente, os frutos secos xa teñen o seu propio aceite. Entonces, eu o que fago é nunha sartén, primeiro saltear sen nada de grasa, simplemente que collan un pouquiño de color esos piñóns e despois xa cun pouquiño de aceite. E cando lle botaríamos o a galiña, de acordo? Entón, se me pasas unha sartenciña pequena que temos por aí abaixo, imos arrancando. Perfecto. E tú na casa que adoitas cociñar ou eres das que comen fora, comida preparada? A mí gusta moito comer na casa, verdade. Gusta moito comer na casa con mamá e con papá. E máis algo, a comida de mamá, non sei por qué, non sabio. Si, eso pásanos a todos. A todos, si, sí, adoito comer na casa, non me gusta tampouco comer moito fora. Pero bueno, tamén me toca cociñar ás veces, ¿eh? Seguro que non tan ben como a ti, pero sí que teño que cociñar. Unha cousa das que me interesa tamén é cando estades de rodaxes e tan atarefados e tal, que tal se come con esos caterings, tal, presas? Bueno, non como con mamá. No, para nada. Bueno, pero comemos ben, non nos podemos queixar. Se vamos fora, pues igual bocadillos de vez en cando, pero os caterings están ben tamén. Bueno, perfecto. Ven, axúdame a dar o último golpe ao pratiño, entonces. Sí, claro. Mira, botamos xa as pasas, xa que os piñóns xa os temos doradiños. Uh-huh. Voulle subir un pouco o lume. Entonces, xa acto seguido, vamoslle botar un pouquiño de aceite e xa botamos xa a pintada, de acordo? Moi ben. Unha gotiña de graxa. Eso, eh? Cando colle un pouquiño de calor, xa lle botas a pintada, vale? Moi ben. Eu vou con vos a triturar a nosa salsiña. Que pena que non poidades uliscar isto, porque mi madriña como recende, sí, sí, sí. Además notas el coco, que a mí me encanta, me xa vuelvo a repetir. Vamos a triturar, se por calquera razón nos queda demasiado espesa, sempre podemos axudar un poquinho de auga ou incluso co preve que trae a piña, vale? Eso xa son os gustos de cada exactamente. Uno, ¿no? Pero bueno, traballando a ben con estes robos de cociña queda finiña, queda moi moi rica, de acordo? Vamos a corregirle un poquillo de sal, que no tenga nada de sal desde el principio. Y ahora es cuando le botaríamos o curry. Ahí ya, todo. Ajá. Esa estaría, se ¿sabes notaba? Cómo se va pintando? Sí. Moitas veces caixe no erro de cociñar o curry demasiado. Moitas veces pasa un pouco como o pimentón, que sempre se ten escoitado nos, se lle damos demasiado lume ao pimentón, pois queima, se dá esos tons claro. Amargos. Entonces eu recomendo para facer este tipo de salsas simplemente co calor que ten as verduras, a todas as froitas, o toque do curry en cru queda moitísimo máis rico. Vamos darlle un último toque. Bueno, vai che collendo boa pinta. Eu creo que sí, mira. Fíxate a carne que torcolla. Poño a añadir un xeiriño de nada de auga. Para que nos quede un pouquinho máis fina. Ver como nos quedou de textura, a ver se estamos. Atreves a esta cosa salteado, non? Sí, hombre, claro. Sí, señor. Si date máis maña, sabes, pero bueno, eu defendo, son os anos tamén. Mira que boa pinta, ¿verdad?
Pues muy boa pinta. Un puré cremoso. Xa vos digo, nós neste caso poderíamos incluso para alzarlo con un colador se queremos unha salsicha máis fina, pero bueno, deste xeito quitámoslle a fibra, que moitas das propiedades quedan no colador. Entonces, xa verás que ben trituradiña, prácticamente na boca non se nota, que queda moi moi saborosa. Moi ben. Bueno, que pinta, eh? Vai collendo cara, non? Sí. Triunfarás ou non triunfarás? Eu creo que sí. Bueno, eso casi pode retirarse a do lume, a esperar do remate final. Sí, porque xa está, mirade, eh? Perfecto, unha pinta magnífica. Entonces, temos o arroz xa rematando no forno, temos a peituga de pintada xa rematada e a nosa salsa. Que nos queda? Pois facer un trago e brindar pola túa visita. Parece, vale, pues axitado non mesturado. Bueno, e aquí temos a María preparando a nosa decoración. É toda unha experta, eso é. A ver como sai. Simplemente preparar ese bordiño. Quedoume aí ese, espera. Aí estamos, perfecto. Eu creo que te dá ganas de comer o vaso, eh? Bueno, o trago que vamos a preparar hoxe, como todos os nosos tragos sen alcohol, é, pois digamos, o máis clásico, San Francisco. Inda que hai moitísimas variantes, moitísimas maneiras de preparalo, eu coido que a preparación directa en vaso para este cóctel é ideal. É o mellor. O que faríamos primeiro son a partes iguales, 2/4 e 2/4 de zumo de melocotón e zumo de piña. Cotón. E agora a piña. Outro tanto de piña. E de zume de naranxa, ainda que hai moitas recetas que dicen que a mesma parte ou a mesma proporción, a min gusta de botarlle simplemente pois menos medio decilitro, simplemente un toquiño. Si é naranxa natural, pois moitísimo mellor. E para que consiga, digamos, o color característico do combinado, un golpe de granadina, vale, que aparte o poñela así no vaso directamente, pois encontramos ese xogo que se vai misturando el solo, vale, rematamos coa nosa paña, vale, e poderíamos rematalo pois con unha bebida gaseada, é moi típico no propio plato, pois ou no propio vaso, perdón, poñerlle pois un poquinho de soda, ginger ale, tónica, unha bebida gaseada, claro, en definitiva, pero tomando así tamén está moi sabroso. Entonces, se che parece, deixámolo aquí un poquinho en stand-by e brindamos para despedir o programa. Perfecto, de acordo? Perfecto, moi ben. Temos aquí a María preparándonos o aceite de ceboliño, un poquinho de ceboliño fresco, cortado como vos teño comentado, e aceite virxen extra para rematar o prato. Vamos a empezar cunha reducción de Oporto, para facer ya nosa firmiña o prato. Ajá. Aí estamos. E entonces, a maneira que temos para colocar o arroz, decirvos que o arroz o acabamos de sacar do forno, estuvo 2 minutiños de reposo, que o arroz sempre debe reposar un poquinho. Entonces, para darlle, digamos, un xeito un poquinho máis divertido, vamos a preparar un timbal, de acordo? Vas meter que deixar ese molde para levar e deixarlle así, porque a presentación é importante, eh? Sí, a verdade que o primeiro por onde entra, despois ten que ser moi saboroso e ten que estar ben, pero digamos que a comida primeiro entra polos ollos, eso a verdade é unha cousa ineludible. Sí. Entonces, facemos un poquinho de presión para que colla a forma perfectamente, e despois cando desmoldemos non nos vai a traicionar. Xudámoslle un pouquiño. Aí temos o noso timbal, de acordo? Entonces, agora o que facemos é coa nosa pintadiña. Eu o que fago normalmente é colocala pois un pouquiño por riba do arroz. De acordo? E ainda que nos quede tamén algún cachiño, a aleatoriedade tamén é bonita. Exactamente. Exactamente. Aproveitamos estes piñonciños, deixamos un pouquiño por aí. E rematamos coa nosa salsinha. Sabes que pinta ten esta salsa, que a recende. Entonces, napamos un pouquiño. A mí gusta me napar unha parte, pero... E a outra descuberta. Exacto, non tapar de todo. Podemos poñer un par de testimonios. Estupendo, eh? Rematamos con noso aceitiño. Eso, moitas gracias. Nada. Botelle tú un pouquiño se queres, para darlle ese para toque de cor. Para darlle o meu toque de María Mera. Exactamente. Por aí. Aí está. A rúbrica, perfecto. Parece que rematemos cunha ramiña de romero. E bueno. O teu tío que? Quedará contento, non quedará? Porque
Luis va a quedar encantadísimo, porque se llama Luis, así que tío, prepárate, porque esta gaño, segurísimo. Bueno, pues nada, simplemente, María, decirte que estamos agradecidísimos de que hayas estado con nos pues, preparando este platiño, que te valera pues, para sorprender a esta xente, sobre todo teu tío. E para aprender, bueno, eu tamén. Pobre Pita, que ahora falta sí. o peor, non? Bueno, vamos a brindar. Brindamos logo, reitero, gracias. Reitero, che, que moitísimas gracias por estar con nos aquí, que xa haya valido de moito. E a vos xa sabedes, máis retos, máis convidados, máis agasallos, e aquí, en Atacociña.